Estamos no Instituto IES Félix Muriel para entrevistar a Amancio Losada e a José Luis Beiró, tamén chamado Pérez, co gallo sobre a súa exposición sobre a fotografía de aves na beira-mar no Mar de Arousa do Norte, unha zona geográfica privilexiada para o estudo das aves, onde se pode atopar ata 205 especies diferentes. Para min, antes de nada, quero agradeceros esta oportunidade de compartir este espacio con todos vós. Para min é un auténtico placer estar aquí, sobre todo para compartir a paixón que sentimos polas aves. Que si para ti a fotografía de aves é un traballo ou unha afición? A fotografía para min é unha afición, pero a fotografía para min é o camiño para chegar ás aves. É dicir, eu non me considero un fotógrafo a uso, porque non sou un fotógrafo a uso, e a miña formación de fotografía é unha formación específica para fotografiar aves. É dicir, eu utilizo a fotografía, sobre todo os medios actuales que hai hoxe da fotografía digital, que nos permite facer moitas fotografías, nos permite moitísimas maniobras para chegar á identificación de aves, para chegar a gravar, para chegar, é dicir, danos moito xogo, pero a miña finalidade, realmente a miña afición é a observación das aves, son as aves en sí. A fotografía de aves para ti é un traballo ou unha afición? Non, un traballo non, é unha afición. Sabes que lle dedico a fotografía, se fora un traballo, dificilmente ya se dedicaría, non? É unha afición e además é un gusto facela, tanto cando estou no campo facendo fotografía como despois incluso cando estou xa na casa vendo as fotos que sacamos en cada sesión. É un placer, pero é un gusto enorme. Non ti que estudaches? Eu estudiei arquitectura, fixen arquitectura, son arquitecto, pero, bueno, fora do que é o meu traballo diario, pois a fotografía ocupa moitas veces pois tanto ou máis tempo incluso do que a veces lle dedico ao traballo. Agora mesmo teño certa ventaxa de que teño certo tempo libre familiar, porque as miñas fillas xa están un pouco por aí adiante, estudiaron aquí no instituto, e entón, bueno, pois sempre tes un pouco máis de tempo para dedicarte a cousas que che gustan e para mí a fotografía e a fotografía de aves é a miña afición preferida. E que estudaches? Pois eu estudei biolóxicas, non rematei por circunstancias familiares, estudei biolóxicas e magisterio e fixen delineación da construcción, porque, bueno, houve un momento na miña vida que se me complicaron a miña situación familiar e acabei traballando no sector da empresa privada en labores de administración, é dicir, xestión administrativa. E de que maneira comenzaches nisto? Pois eu comecei nisto de moi rapaz, comecei pois un pouco máis novo que todos vós. Eu nací nunha vila que ten pois un convento, ten un río, e entón a mí sempre me chamaron a atención unhas aves que había no convento, que eran uns pequenos falcóns, que iban, viñan, e pola noite as coruxas. É dicir, o meu, igual pois con 12 anos pasaba desde o balcón da casa, desde a fiestra da casa mirando as coruxas, e meu pai mandándome marchar para a cama e eu fascinado coas coruxas e cos ternícalos, cos lagarteiros. Aí empezou un pouco o meu despertar. Despois un dos meus irmáns maiores regaloume unha guía de aves, un tío regaloume uns prismáticos, é dicir, e fui contactando con unhas persoas, sobre todo con un maestro que é un dos autores da Guía das Aves de Galicia que temos actualmente, e fui empezando a sair ao campo, a observar primeiro aves do meu entorno, a diferenciar aves do meu entorno, e pouco a pouco vaste metendo neste mundillo, hasta que chegas á situación actual, é dicir, que faz
unha curiosidade de neno faz pois unha afición enorme. E canto tempo levas coa cámara detrás das aulas? Ca cámara non levo moito tempo porque o tema tecnolóxico non é de fai moitos anos. É dicir, eu teño un teleobxectivo que teño varios, pero o máis grande que teño, que é un 600 mm, eu teño desde fai, non sei, pode ser 15 anos ou... non hai moito. Antes tiña unha cámara digital, ou perdón, analóxica. Que ocorre? Que a fotografía das aves con cámara analóxica tiñes que facer diapositivas ou non se permitía as licencias de observación que temos hoxe. Hai que dispoñer de moito tempo libre para facer esta afección? Sí, o tempo libre en este caso sí, porque é unha afición tanto a observación como despois a fotografía, pois que ten a súa labor de campo e evidentemente, se queres observar aves, tens que ser moi paciente e tens que conocer, como comentaba antes, a situación onde podes velas, pero hai moitas veces que tens que esperar, tens que andar bastante, son xornadas de eso, son de 5 ou 6 horas normalmente cando lle dedicas a unha saída de campo. Iso non quere decir que para iniciarte necesites todo ese tempo. Evidentemente, unha iniciación pode ser un paseo polo paseo marítimo, entre que paseas neste kilómetro pico que hai desde Rianxo hasta a Torre, pois aí, con ese simple paseo, tamén podes estar facendo observación. E moitas veces, bueno, cando vou ca muller, pois xa procuro a veces non levar a cámara, porque eu levaría a cámara enganchada sempre, ainda que fora polo paseo marítimo, porque son momentos en que podes ver cousas. Pero é unha afición que sí que hai que dedicarlle tempo. E se mañá quixésemos seguir os teus pasos, por onde deberíamos comenzar? Aquí tendelo fácil. O Paseo Marítimo de Rianxo é un observatorio ornitolóxico, pero de primeira magnitud, sobre todo para a iniciación. Porque, bueno, hoxe na charla mostraballe 20 especies de aves que se poden ver desde o Paseo Marítimo con simples prismáticos. E non son aves moi comuns. Hai xente que ven de moitos sitios afastados de Rianxo a ver aquí a águia pescadora. Hai incluso excursións que se fan en barco desde o Grove e ven xente, pois, nós temos uns amigos de Talavera e de Madrid que a súa páxina web chamase Aves de Currubedo. Quero dicir, e hai moita xente que ven de fora a coller, digamos, esa embarcación para poder mirarse a de Rianxo e ver os mergullóns de pescozo negro e ver as águias, a águia pescadora. Entón, realmente aquí é un sitio onde se poden ver cousas moi interesantes. Dedicase moito tempo á fotografía? Sí, porque cada, digamos, currucho que teño no meu espacio libre, pois procuro encheo de fotografía. Sea fotografía de aves ou sea outro tipo de fotografía, e é unha cousa que me gusta moito, que enlazo tamén moitas veces pois, cas artes gráficas a hora de facer composicións ou a hora de facer, digamos, montaxes, e é un tema que me gusta, pero é un tema que tamén requiere moito tempo. O teu lugar favorito para fotografar? O meu? Lugar favorito para... Monfragüe. Monfragüe é un parque nacional que está en Extremadura e do cual incluso xente daqui do instituto vai todos os anos ali, o sea, un profesor, Rafa, pois leva, penso, casi todos os anos ali a algúns alumnos, incluso teño estado ali con eles, incluso en Monfragüe eles digan unha charla un ano, no? Pero Monfragüe é un sitio delicioso porque as aves podense fotografiar con cierta facilidade, podense observar con bastante proximidade para o que suele ser un parque nacional e, sobre todo, que é un sitio que non está pois, moi masificado. Entonces, en Monfragüe, en ciertas épocas de ano, encontras unha paz no medio natural que non suele ser doada de encontrar en outros sitios de avistamento. E casi estar vendo aves nunha situación de soledad casi absoluta e con unha proximidade a elas relativamente fácil. Cal é a ave que máis te gusta fotografiar? Por qué? Bueno, non hai ninguna específica que me guste fotografiar máis que outras, hai unhas que teñen máis dificultad, non?
E realmente, pois, esa dificultad de fotografiar moitas veces é o que máis me motiva, no? De dicir, hai aves que son de unha belleza extraordinaria, como pode ser a gavota patia amarela, pero que a vez tan a menudo e é tan fácil de fotografar que a veces perde un pouco, digamos, ese reto que ten un pouco cada fotografía que queres facer, non? Entonces, hai aves que sí que se supón unha dificultad o ter que fotografiarlas, sobre todo unha dificultad conseguir facer unha boa fotografía desa ave sin molestarla, non? Que é, digamos, o primeiro punto no que nos temos que anclar cando facemos fotografía de aves. Entón, aquí na ría, así como en outros sitios, pois hai aves que son difíciles. Aquí na ría e aquí na Enseada de Rianxo é moi complicado de facer boas fotografías pois da águia pescadora e do mergullón de pescozo negro. E eu, últimamente, a ave que máis intento conseguir algunha fotografía boa é o mergullón de pescozo negro, que é moi difícil de poder acercarse a él aquí na Enseada de Rianxo. Entón xa tens que montar cietes de balsas neumáticas ou buscar zonas onde sabes que poden pasar. Bueno, é complicada, pero o mergullón de pescozo negro quizás sea en este momento a ave que máis reto me supón. A ti, cal é a ave que máis te gusta fotografar? E por qué? É unha boa pregunta e aparte é unha pregunta moi difícil. É unha pregunta moi difícil. Eu, digamos, a min gustanme moito, a miña afición comezou cas aves rapaces, pero a min gustanme moito as aves vinícolas, gustanme moito que se alimentan do fango, dos limos. E fascíname porque son aves que son moi enigmáticas, son aves que van, que veñen, que ahora as ves, que marchan, que non as volves a ver hasta outono. Ese todo conxunto de situacións fan que sean aves atractivas para... Eu quedaríame cas aves vinícolas. Que tempo lle dedicas á fotografía habitualmente? Bueno, iso é unha pregunta tamén difícil de responder porque, bueno, un trata de irse formando continuamente, pero, mira, agora, por exemplo, acabamos de chegar de Pirineos, fai a semana pasada, son os días antes de dar a primeira charla aquí, e eu en Pirineos vin, se non recordo mal, pois con 7.000 fotografías. É dicir, esas 7.000 fotografías, eu chego a casa e cando veño aquí a Rianxo, a veces pois marcho con 800 fotografías. É dicir, eu esas fotografías cando chego a casa as organizo. É dicir, o meu fichero fotográfico de aves, de naturaleza, de viaxes, eu é chegar a casa, coller as tarxetas e organizar. A veces quitaslle o sono. E claro, cando un chega a un volumen de fotografías ou as organizas rápido, as organizas, pois, eu aparte que os organizo, digamos, nos temas de naturaleza, eu fago, pois, unha carpeta, saídas ao campo 2023, e dentro desas saídas ao campo, pois, poño, por exemplo, Enseada de Rianxo, 12 de febreiro do 2023, e teño todas as fotos. Pero todas as fotos significa todas as fotos, incluso as malas. É dicir, porque a min váleme, as malas váleme como lección para saber onde teño que mellorar. Cando miro eses ficheros, reviso eses ficheros, anda, escapou, este paseado salíme cortado, isto salíme desenfocado. Eu podo che dicir que cando Amancio comentoume deste tema e que me encantou, porque a min ademais encantan estes, poño toda a miña pasión e o meu cariño en isto. E podo che dicir que Amancio, o primeiro día que fomos ao estudio con un pen con fotografías, deviña de traer, non sei, 700 fotografías para elegir 20. Dixen, Amancio, mira, eu vexo estas, tú o que opinión tes, que che parece? E para elegir esas fotografías, pois non sei, deben de estar 2 semanas. Eu penso que
a todas as cousas na vida, a todo. Eu penso que é unha filosofía de vida, non só de fotografía. Eu podería dicir que as fotos dedícolle o tempo que necesitan, ni máis ni menos. A veces son 5 horas, a veces son 3 días, e a veces en media hora pois teño as fotos ordenadas. Cales son as aves moi raras que fotografiastes en Rianxo? En Rianxo? Home, pois, é que estamos vendo cada ano pois, aves pois, que antes era impensable velas, non? Levamos, por exemplo, uns anos vendo aquí en Rianxo o ibis mouro, o que antes era un ave que por aquí non se vía, que tiñamos que baixar o mellor a Doñana ou a outras latitudes para poder vela. Ahora estamos a vendo por aquí. A águia pescadora empezamos a ver, Pepís leva allí facendo un seguimiento, pois creo que desde fai 15 anos ou máis incluso, vémola aquí. Antes tamén eran aves impensables, cando éramos nos pequenos, que pudéramos velas por aquí. Os cullereiros, que era algo espectacular cando os vías nos documentales da televisión, vías unha espátula, un cullereiro, e os vías nos documentales, e de repente, cando os empezamos a ver por aquí, tamén foi unha cousa fascinante, non? E hoxe en día, en Rianxo, podense ver moitas cousas, e nós que xa estamos un pouco, bueno, afeitos a velas, porque anos tras anos as vemos, pero que se facemos unha retrospectiva fai 10, 15 anos, era unha admiración todos os anos de cousas que ves, non? Este ano incluso nos dixeron que eu por lo menos non os vi, que aquí en Rianxo incluso cerca viron algún papagaio de mar, o sea, o frailecillo, non? Que é unha ave espectacular. Os mascatos que se ven moito no faro de Curubelo, velos como os vemos agora, con tanta posibilidade, e sobre todo a posibilidade de ter os prismáticos e estas cámaras nos permiten acercarnos moito, non? E cal é o teu lugar favorito para fotografar? O meu lugar favorito? Pois o meu lugar favorito hoxe para fotografiar, teño varios lugares en función das especies. O meu lugar favorito é en torno de Rianxo, o río Ulla e toda esta zona, para todas as aves de limos, limícolas. É un lugar que me encanta, porque ademais é un lugar que ano tras ano vai a máis, é dicir, isto vai ser como siga así un destino ornitolóxico importante. Despois, zonas de montaña, gústame Gredos, gústame os Pirineos, pero bueno, esas son montañas a outras altitudes que en Galicia pois non hai, gústame a zona de Trevinca. E despois para ver, cando teño monos, por exemplo, mono de ver buitres, de ver grandes aves, o Parque Natural de Monfragüe, gusta moito. E tamén visito moito Villafáfilo, para ver aves de estepa, as aves que viven nas estepas. Pois é a Península Ibérica, Pirineos, Tarifa, o Delta do Ebro, Faro, Portugal. É dicir, eu polo momento ahora teño proxectos de sair a Escocia e de aí, pero bueno, é que hasta agora, hasta que tuve tempo, non me podía permitir facer viaxes longos. Teño ganas de ir a Costa Rica a ver aves, porque é un lugar especial para ver aves tamén, pero bueno, todo o seu tempo, todo chegará. No mundo hai 3 pasos importantes de aves. Un é o Estrecho de Gibraltar, que une Europa e as estepas rusas con África. Outra é o estrecho da zona de Panamá, ese canal, e outra é o estrecho de Bósforo. Bueno, nós, por cercanía, solemos ir ao estrecho de Gibraltar. E podoche decir que si vas, se che gustan as aves, engánchache e... Fotografías outro tipo de animais ou cousas en vez de aves? Sí, bueno, a ver, unha vez que andas polo campo,
Teño unha paixón oculta que son as bolboretas. Estou facendo unha colección de bolboretas que me encontro a todos os sitios onde vou a ver aves. De feito, unha das cámaras que teño utilizo prácticamente para fotografiar as bolboretas. Se a día de mañá quixésemos seguir os teus pasos, por onde deberíamos comenzar? Pois tedes unha zona óptima, coa idade que tedes unha zona óptima que é en Rianxo, con este paseo excepcional para observar aves, contando que a vosa idade, pois, a maioría de vos non tedes carné de conducir, non tedes facilidade para moverse, e tamén que a idea de non gastar moitos cartos, comenzar sempre polo máis cercano. A veces comeza observando aves na horta da casa. Cousas moi pequenas que te chaman a atención, que empezas a observar e que te van enganchando. Aquí, no paseo, tedes aquí desde a punta da Vala de Sete Fogas a Taragoña, que toda ensenada, e que tedes un lugar para observar aves, pero fascinante. Eu vivindo en Rianxo, empezaría aquí. Rianxo, no que en torno de Rianxo fotografiamos un faralopo de Wilson, que é unha ave americana, é unha ave rara, moi rara, de ver aquí. E despois, de uns anos para cá, empeza a ver aves que antes eran raras e deixan de ser raras. Por exemplo, o ibis mouro, que é un paxaro oscuro con peteiro sicurvo, é un paxaro que é africano realmente, que se empezou a establecer máis ou menos na década dos 80-90 polo sur, e, bueno, e agora estamos aquí, todos os anos vémolo. E despois a águia pescadora, que é verdad que a águia pescadora, eu a primeira fotografía que teño é do 2009, pero a águia pescadora levo observando con prismáticos desde 2005. É dicir, non fui capaz de fotografiala durante 4 anos, porque sempre se me mostraba moi alta, entre que a vas seguindo e... Facedes algo para atraer as aves? Non. Hai un código ético para fotografar aves, que Amancio comentou antes na charla, e hai un código ético para observar aves, é dicir, a ave hai que respetala sempre. É dicir, non podemos hurgar niños, non se debe hurgar niños, os espacios, os biótopos deben de deixarse como se encontran, non debemos de destrozar maleza, é dicir, hai un código ético que... Se fades para atraer as aves? Non, a técnica secreta non, é unha técnica moi conocida por a xente que nos dedicamos un pouco a isto, que é primeiro observar, non? Observar é saber como se comportan as aves. Entonces, saber por onde andan, saber como pasan, saber a que horas do día están, saber que influencia ten a marea ou o estado nos ríos de como están, ou se é época, digamos, de nupcial, ou se están criando, o sea, conocer un pouco, observar todo eso. E unha vez que observas todo eso, pois entonces buscar como acercarte a eles. Hai algunhas que simplemente paseando te podes acercar, porque as nosas cámaras teñen obxectivos bastante potentes, pero en contra do que pode parecer, esos obxectivos non acercan tanto como realmente poida parecer por o seu tamaño. Entón, moitas veces o que buscas é situacións na que ti poidas estar. Eu, últimamente, dedícome bastante a facer hide, escondites, e entonces buscar alguna forma de esconderme para poder estar o máis cerca posible da ave e que a ave non se sinta modesta. Unha das fotos estas, por exemplo, eu penso que casi todas as fotos que temos na exposición, casi ninguna está feita en escondite, salvo a do picapeixe. E o picapeixe escondido, porque prácticamente é a única forma de acercarse un pouco a él sin molestar, non?
Entón, o picapeixe sí que está feito en escondite, e a veces me pasei 6, 7, 8 horas sentado nunha silla como esta, pequena, ben coberto, tapado, simplemente con un burato donde sale o teleobxectivo da cámara, sale por ese burato, e aí estás, pois eso, 6, 7, 8 horas, hasta que o picapeixe aparece, sabes, porque sabes por onde vai a pasar, sabes onde pousa, sabes cal é, digamos, as súas costumes, e entonces ali estás esperando, e cando pasa, sacar fotografías a esa distancia de un picapeixe é que é unha cousa indescriptible, non? O placer que é unha sensación fora do normal. E como diferenciar esos niños as aves nos euros? Os niños? Sí, os niños. Bueno, pola forma, a maioría aquí, sobre todo no que se refire ao tema das aves do litoral, poucas aves aniñan, digamos, no noso litoral, non? Salvo o da Pilla das Dunas, que é un niño moi pequeno porque se fai na mesma area, e entonces incluso en canto se detecta de que está facendo o niño, xa se suele poñer unha gallola de protección, unha re, para que, digamos, evitar, digamos, intrusismos, o ataque de outras aves, que os cans poidan ir ali, bueno, señalizas, entonces é moi fácil de ver. E os outros, bueno, teñen diferencias dependendo da ave. Hai aves que fan un niño nun barreiro, entonces, digamos, nun burato, digamos, no que é no propio barreiro, outras fanos nas árbores, outras fanos, pois, as cigollas, pois, todos conocedes como fan os niños, pois, eso, en torretas eléctricas. Por certo, onte vin 3 cigollas en Padrón, e a mellor tamén nos sorprenden estes días e empezan a facer un niño por aquí, nunca se sabe, non? E, bueno, depende de cada ave ten a súa peculiaridade. Ti vas polo paseo e ves que todos os anos, pois, as pegas, pois, fan o seu niño por nestes primeiros arbores que ali está o niño, porque se ve que son con paus, con tal. Bueno, son relativamente fáciles de diferenciar porque relativamente teñen moitas formas distintas de facelos, non? De facer moitas fotografías nos permite moitísimas maniobras para chegar a identificación de aves, para chegar a gravar, para chegar, é dicir, danos moito xogo, pero a miña finalidade, realmente a miña afición é a observación das aves, son as aves en sí. E que estudaches? Pois eu estudei biolóxicas, non rematei por circunstancias familiares. Estudei biolóxicas e magisterio e fixen delineación da construcción, porque, bueno, houve un momento na miña vida que se me complicaron a miña situación familiar e acabei traballando no sector da empresa privada en labores de administración, é dicir, xestión administrativa. E de que maneira comenzaches nisto? Pois eu comecei nisto de moi rapaz, comecei, pois, un pouco máis novo que todos vós. Eu nací nunha vila que ten, pois, un convento, ten un río, e entón a mí sempre me chamaron a atención unhas aves que había no convento, que eran uns pequenos falcóns, que iban, viñan, e pola noite as coruxas. É dicir, o meu, igual, pois, con 12 anos pasaba desde o balcón da casa, desde a fiestra da casa, mirando as coruxas, e meu pai mandándome marchar para a cama, e eu fascinado coas coruxas e cos cernícalos, cos lagarteiros. Aí empezou un pouco o meu despertar. Despois, un dos meus irmáns maiores regaloume unha guía de aves, un tío regaloume uns prismáticos, é dicir, e fui contactando con unhas persoas, sobre todo con un maestro que é un dos autores da Guía das Aves de Galicia que temos actualmente, e fui empezando a sair ao campo, a observar primeiro aves do meu entorno, a diferenciar aves do meu entorno, e pouco a pouco vaste metendo neste mundillo, hasta que chegas á situación actual, é dicir, que faz de unha curiosidade de neno, faz, pois, unha afición enorme. E canto tempo levas coa cámara detrás das aves? Ca cámara
Non levo moito tempo porque o tema tecnolóxico non é de fai moitos anos. É dicir, eu teño un teleobxectivo que teño varios, pero o máis grande que teño, que é un 600 mm, eu teño desde fai, non sei, pode ser 15 anos ou... non hai moito. Antes tiña unha cámara digital, ou perdón, analóxica. Que ocorre? Que a fotografía das aves con cámara analóxica tiñes que facer diapositivas ou non se permitía as licencias de observación que temos hoxe. Dende antes do que pasa. Isto é moi boa pregunta. A min gustame moito a ciencia. Considérame un biólogo frustrado e son un biólogo de vocación, é dicir, eu leo moitísimo sobre biología. Entonces eu trato de facer fotografías casi desde para a perspectiva da ciencia, é dicir, fotografías que non busco facer unha fotografía para que me digan que fotografía máis bonita, que tal. No, a veces busco facer unha fotografía que diga, vale, fíxate nesta ave, pois leva no peteiro unha concha de mexilón e que fai? Pois son unha altura e a deixa caer, ou olha, fíxate nesta ave, pois non é daqui, é unha ave, sí, pois fotografía en Rianxo e realmente é unha ave americana. E empezas a mirar e dixes, pero é que, claro, houve uns temporales enormes, houve uns ciclóns no medio do Atlántico e todo isto foi traendo. Pois foi me desplazando, é dicir, gustame moito a ciencia. E aquí escoller moito tempo para ter esta afición? Eu casi te diría que depende do que queiras observar, pero eu realmente compasinaba, agora estou presubilado, e eu compasinaba o meu traballo. Eu na empresa privada traballaba todo o día, por unha semana non tiña tempo libre, e salía a observar aves en vacacións e os fins de semana, os festivos. Eu creo que para observar aves o primeiro que tens que ter é ganas de observar aves, e debes de ter paciencia para observar aves, e como todas as aficións, si tes afición no corpo, buscas o momento para facelo. É dicir, a quen lle gusta bailar, pois igual está traballando todo o día e vais a bailar pois ás 10 da noite, e o fai con agrado. A nós pasamos un pouco o mesmo. Se a día de mañá quixésemos seguir os teus pasos, por onde deberíamos comenzar? Pois tedes unha zona óptima, coa idade que tedes unha zona óptima que é en Rianxo, con este paseo excepcional para observar aves, contando que a vosa idade, pois a maioría de vos non tedes carne de conducir, non tedes facilidade para moverse, e tamén que a idea de non gastar moitos cartos, comenzar sempre polo máis cercano. A veces comeza observando aves na horta da casa, ou comeza observando aves pois estando cos amigos sentados nun banco da Alameda ou do xardín que tedes, resulta que se acercan uns gorrións e empeza a peteirar, acércanse unhas gorrionas, empeza a ir un xogo, a veces se están en celo empeza o gorrión a pavonearse diante da gorriona, cousas moi pequenas que te chaman a atención, que empezas a observar e que te van pois, enganchando. Aquí, no paseo, tedes aquí desde a punta da Ala de Sete Fogas a Taragoña, que toda ensenada, e que tedes un lugar para observar aves, pero fascinante. Eu vivindo en Rianxo, empezaría aquí. Canto tempo lle dedicas á fotografía habitualmente? Bueno, iso é unha pregunta tamén difícil de responder, porque, bueno, un trata de irse formando continuamente, pero, mira, agora, por exemplo, acabamos de chegar de Pirineos, fai a semana pasada, son uns días antes de dar a primeira charla aquí, e
E eu en Pirineos vin, se non recordo mal, pois con 7.000 fotografías. É dicir, esas 7.000 fotografías, eu chego a casa e cando veño aquí a Rianxo, a veces pois marcho con 800 fotografías. É dicir, eu esas fotografías cando chego a casa as organizo. É dicir, o meu fichero fotográfico de aves, de naturaleza, de viaxes, eu é chegar a casa, coller as tarxetas e organizar. A veces quitaslle o sono. Esta que temos aquí detrás é a tua fotografía favorita. Nos podes explicar que ten especial para ti? Pois mira, sí, é unha das miñas fotografías favoritas da exposición, porque realmente é un ave moi común no noso entorno, moi común. É unha especie que nós non lle damos a importancia que ten, e é unha fotografía que é difícil pillar ao macho e a femia xuntos, tranquilos, con unha foto ideal para identificar a especie. E gústame porque esta ave, que a veces as gaivotas están dando tantas controversias, sabedes que sufriron unha explosión demográfica porque os humanos, no momento de facer pesca, sobre todo pesca de arrastre, eliminábamos moito residuo. Entonces, as gaivotas aproveitaron moito todos os basureros que tiñamos nos montes e por aí, todos os residuos que descartábamos da pesca, encontraron moito alimento e reproducironse moito. Se non recordo mal, había millóns de palomas. Hoxe en día unha paloma que está extinguida, é dicir, quedaban un par de exemplares nun zoolóxico e a femia morreu, debe facer, pois, non sei, 8 ou 10 anos, ahora non recordo, e bueno, vense fotografías das nubes de aves que había e está extinguida. Entón, non me gustaría que lle pasara o mismo ás nosas gaivotas. E despois, para finalizar, as gaivotas é unha especie ornitolóxica moi interesante. Vos que están ao lado, porque aquí a que reside habitualmente esta é a gaivota patimarena, pero que aquí en inverno temos unha gaivota que é máis oscura, máis negra, que se chama gaivota oscura. Non se sabe por qué, quedan paralizadas, non se poden alimentar e están morrendo miles de gaviotas. Non sabemos exactamente se é un virus, se é unha bacteria, non sabe.